Ola, benvidos. Este vai ser un vídeo no que vamos a tratar de explicarvos como facer un comentario de texto de Historia da Filosofía en segundo de bacharelato, sempre cos estándares da Sabao aquí en Galicia, vale? O vamos a dividir esta explicación en tres vídeos diferentes. Nun primeiro vídeo, que é este, vos vamos a explicar máis ou menos en que consiste un párrafo e a importancia de facer vos párrafos con unha unidade temática e visual. E para eso vamos a utilizar o exemplo do que sería un párrafo introductorio. Despois, nun segundo vídeo, vos vamos a explicar como debería de ser o corpo do vosso ensaio, que debería de ter entre 3 e 5 párrafos diferentes e un último párrafo de conclusión. Neste segundo vídeo vamos a falar do corpo e da conclusión. E logo nun terceiro vídeo vos vamos a coller un exemplo dun texto de Historia da Filosofía e como detectar a tesis central que debería de ser o fío conductor do voso ensaio, do voso comentario de texto. E este vai ser o plan de traballo. Espero que vos sirva de utilidade, que se vos sea útil. Vamos aló. Bueno, vamos a empezar co que sería o plan de traballo do que vamos a facer. O primeiro que vamos a facer é explicar basicamente como construir un párrafo, un bo párrafo, e vamos a utilizar como exemplo o párrafo introductorio. Para eso vamos a utilizar un texto de Marx que vamos a ler e vamos a describir as características do que sería un bo párrafo e a definición do que é un párrafo. Despois falaremos do párrafo introductorio e utilizaremos un exemplo e indicaremos como debería de ter todo o párrafo introductorio unha presentación, unha tesis central que debería coincidir coa idea central do texto e co tema ou estándar que queres desenvolver e algo así como unha guía ou índice, o plan de traballo do que ides facer ao longo do vosso comentario. Neste vídeo falaremos tamén e terminaremos con algúns datos que definen un bo párrafo. Vale, como sabedes, no Sabao en Galicia se vos dan sempre un texto, neste caso un texto de Marx, e vos dan sempre un estándar ou cuestión que define o voso traballo que tedes que escribir. No caso de Marx, podría servir como unha especie de título, guía. Os textos de Marx sempre levan este estándar, cuestión o tema a desenvolver, que é ideoloxía e alienación. E o texto que me leximos, este texto de ideoloxía alemana que vos dá na data de 1845-46 no ano que se publicou. Vamos a leilo. O primeiro que hai que facer como de lógica e sentido común é ler o texto. En completa oposición á filosofía alemá, a cal descende do ceo á terra, erguémonos aquí da terra ao ceo. Non é a conciencia que determina a vida, senón que é a vida que determina a conciencia. No primeiro modo de consideración, pártese da conciencia como individuo vivo. No segundo, que corresponde á vida real, pártese dos mesmos individuos vivos e reais e considérase a conciencia únicamente como a súa conciencia. Ben, o primeiro que necesitamos é pensar máis ou menos que é un párrafo e entender ben que elementos ten. Un primeiro elemento que temos que ter sempre en conta é que todo párrafo é unha unidade visual. Para iso hai varias cousas que hai que facer cando se escribe ou se empeza un novo párrafo. Primeiro hai que marcar o seu inicio con un sangrado ou un tabulado ou deixar unha liña despois do párrafo anterior ou antes do párrafo seguinte. É dicir, hai que marcar de algún xeito o que é o inicio dun párrafo para que o lector o identifique moi rapidamente. É tamén importante ter moi claro en que consiste a definición formal dun párrafo. Un párrafo é un conxunto de oracións cunha idea central. Hai unha alusión aquí non só a unidade visual, sino a unidade temática. E sempre comeza con unha separación visual da que acabamos de sinalar e con un punto e a parte que indica o inicio do seguinte párrafo. Aquí tedes un exemplo do que podría ser un párrafo introductorio construído sobre o texto de Marx. O primeiro que vamos a facer é vou ler. O filósofo, economista e sociólogo do século XIX, Karl Marx, escribiu o seu libro A ideoloxía alemana para saldar contas co idealismo. No texto, Marx alude ao idealismo de Hegel, afirmando que a postura correcta terá os pés na terra e non no ceo ideal, é dicir, o seu materialismo histórico. Para entender o materialismo marxista, comezarei explicando o contexto histórico da Revolución Industrial e o capitalismo no que a oposición entre idealismo e materialismo do texto tivo lugar.
porque Marx construye o diagnóstico de toda forma idealista como ideolóxica, dado que fomenta a alienación do ser humano. Marx non só detectou os erros do idealismo, senón presentou unha solución ou cura do mesmo, a sociedade comunista e a dictadura provisional do proletariado. Finalizaremos con as referencias aos desenvolvementos posteriores do marxismo, tanto real nas distintas revoluciones como o denominado marxismo crítico e da Escola de Frankfurt. Se vos fixades aquí estaría a sangría que marca visualmente onde empezar. Así o lector xa sabe que aquí empeza un párrafo e aquí outro. E logo, aquí deixamos unha línea. Cando escribades a man tamén deberíades facer algo similar. O elemento que debemos ter en conta nun párrafo introductorio sempre é que todo párrafo debe ter unha unidade temática. No noso caso é a introducción, é dicir, estás presentando o asunto e dicíndolle ao lector que o quides facer. E cando acabedes de introducir, tens que acabar co tema. Cada párrafo ten que acabar co tema, no noso caso, coa introducción. De tal xeito que, unha vez que se acabou, xa non fai falta volver a falar dese tema. Neste caso, quedou perfectamente presentado o tema e, por lo tanto, non fai falta volver a falar. Si vedes aquí, o que marcamos sería unha primeira frase que, de alguna maneira, marca os elementos esenciais do noso párrafo inicial. Con isto estamos introducindo e relacionando co texto, porque estamos marcando que no texto que se está dicindo que Marx salda contas co idealismo, a filosofía anterior, decimos que é o propio de Marx e de alguna maneira vamos marcando as pautas do que vamos a facer despois, indicando exactamente que isto só é un párrafo introductorio. Vale, nun párrafo introductorio teñen que ter, como decía sempre, un mesmo asunto, pero ten que ter todo o párrafo introductorio ao menos 3 elementos. Debemos presentar o asunto, isto é moi importante, establecer unha tesis ou idea central que vai ser o corazón do noso ensaio e que aquí anunciamos. Esta tesis ou idea central debe coincidir co tema central do texto, no noso caso, a crítica ao idealismo e ao materialismo histórico de Marx. E, ademais, sempre unha boa idea presentar o plan, o índice do que imos facer, unha especie de índice do que imos facer ao longo do noso comentario. Se vos fixades aquí, nesta primeira frase, temos o que é a presentación do noso ensaio. Na segunda frase, que marco aquí de color azul, o que temos aquí é a tesis central que marca como, criticando a Hegel, Marx construye o seu materialismo histórico. O resto do noso párrafo nos vai indicar cal é o plan que vamos a seguir no resto do noso ensaio. Está marcado aquí en violeta. Como vedes, do que se trata é de introducir, presentar, marcar a tesis central, que neste caso é a reacción de Marx contra Hegel e o idealismo que vai marcar o seu materialismo histórico. É esencial, polo tanto, que incluades sempre no voso comentario, e un detalle moi importante, información, sobre todo, posto que isto é de historia e filosofía, de datos ou detalles concretos que marquen e expliquen que estáis falando de historia e filosofía. Como vedes aquí na primeira frase, eu marquei que Marx era do século XIX. Marquei ademais que era o idealismo, introducen un elemento novo que non aparecía no texto, que é o filósofo Hegel. Logo, sinalei unha das ideas fundamentais de Marx é que Marx vai poñer os pés na terra a filosofía hegeliana. Por iso a súa filosofía é un materialismo. Como detalles indico que vou falar da Revolución Industrial e cal é o contexto histórico que estaría marcado por esa Revolución Industrial e polo capitalismo. E falo tamén de elementos da filosofía marxista que son esenciais, como é a sociedade comunista, a dictadura do proletariado, e un elemento novo da filosofía que é a Escola de Frankfurt. Un bo párrafo debe incluir sempre exemplos e argumentos. Se os poñedes, o voso lector o entenderá moitísimo máis. Os que están aquí marcados en cor verde serían vos cosas concretas, exemplos que van fiando a vosa argumentación do párrafo. É importantísimo que isto este moi claro. É esencial, ademais, incluir no voso párrafo o que serían as ideas clave, as palabras técnicas, a jerga propia de Marx e da filosofía. Neste caso, estamos aquí marcando que ele era un economista. A economía vai ser a solución na que Marx marca a diferencia coa ideoloxía, o idealismo alemán.
e o seu materialismo histórico como concepto clave. E posto que o tema é a ideoloxía, a palabra ideoloxía e alienación, a outra palabra do tema que vos miden explicar, xa aparece no párrafo introductorio. Pero ademais hai como palabras técnicas a sociedade comunista e a dictadura do proletariado como elementos esenciais. A palabra revolución como a solución que Marx vai a propoñer. E logo, o que ides facer para finalizar vai ser falar das seguintes marxismos, sobre todo con relación da Escola de Frankfurt e a filosofía marxista crítica do século XX, co cal estades marcando que sodes estudiantes de Historia e Filosofía que a coñecedes ben, estades prometendo que ides explicar. Un bo párrafo ten que ser como un río, ten que fluir, ten que encontrar elementos que van marcando a fluidez. Para eso, as palabras claves que tes aquí sinaladas en amarelo marcan a relación dunha frase coa seguinte, marcando esa fluidez que debe ter todo o bo párrafo. É imprescindible que marquedes a relación dunha oración coa seguinte, que os conceptos que utilizades na primeira se relacionen coa seguinte, que todo este fluindo dun lado para outro. É importantísimo tamén que o párrafo termine sempre con algún tipo de conexión temática co seguinte, que marque non só visualmente que o párrafo termina con un punto e aparte, senón tamén con alguna indicación do que ven a continuación. Por eso, aquí falamos da Revolución Industrial no contexto histórico, no plan que íbamos a facer, e a primeira frase do seguinte párrafo, que está xa marcada co espacio visual, aparece a palabra Revolución Industrial, que estaba dito como primeiro paso do noso traballo, no desenvolvemento do noso ensaio. Se non incluímos estes elementos, o lector podría perderse. Bueno, espero que vos quedara moi claro como ten que ser un párrafo introductorio, que ten que ter, como acabamos de explicar, unha presentación, unha tesis central, que será o fío conductor do vosso traballo, unha conclusión. Bueno, no seguinte vídeo vos explicamos estas dúas últimas partes. Nada, gracias. Hell is going outside. One way. Working down the street of